Se ten ganas de meterlle dentro o voto aí o noso protagonista de hoxe, Rodrigo, que chegou ata o quinto chanzo, noso amigo de Viveiro. E se os da casa, pois da envexa tamén queredes chegar aquí, xogar e levar os cardiños, xa sabedes, escribídenos aí ao 618388087. Temos conectado o teléfono 24 horas, ten a batería viciadísima, pero non perdemos unha mensaxe, escribides, aquí nos vemos o plató do Atrave. Para xogar por un bote que hoxe está en 31.700 euros. Aí os ves, meu. Unha fermosa cifra que pode hacer realidade moitos plans, moitas viaxes e pode dar, seguro que moitas ledicias. Xa sabes que para levalo vas a enfrontar a 5 preguntas. Por cada unha que acerte, levará 100 euros de premio, pero se clava as 5 preguntas, se fai pleno de acertos, levaría o total do bote, eses 31.700 euros. As categorías hoxe son as que vas ver, meu. Xogaremos con historia, amigos, árbores, películas e fútbol. 60 segundos por diante, como sabes, para esos 31.700 euros. Preparado? Vamos alá. Veña, pois moita sorte. Gracias. E tempo. Historia. Que batalla viguesa deu pé a que Verne falase en 20.000 leguas baixo dos mares dun tesouro afundido ali? Paso. Amigos. Que grupo compuxo I'll Be There For You para a cabeceira da serie Friends? Paso. Non é correcto. Árbores. Que árbore aparece no emblema nacional de Arabia Saudita? Roble. Paramos o tempo. A falta de 38 segundos. Xa vimos 3 das 5 categorías. En historia volveremos a buscar unha batalla da que falou Xulio Verne en 20.000 leguas baixo dos mares. Dixi que había un tesouro ali afundido. Que batalla relacionamos aí con Xulio Verne e con esa lenda? A serie Friends, gústache? Sí, pero teño algo olvidada. Pois esa canción da cabeceira buscamos que grupo a compuxo e vai pensando a árbore que poida ser o emblema nacional da Arabia Saudita. Buscamos aí un árbore. Veremos agora o que temos tanto na categoría de películas como na de fútbol. Os da casa tamén xogando e sufrindo aí co amigo Rodrigo, a ver como nos vai nestes 38 segundos que temos por diante. Voltamos ao xogo? Vamos alá. Pois veña, concentración e imos ver se o roble, se ese carballo é correcto ou non é correcto. E tempo, non é correcto. Películas, quen dirixiu o famoso western A Dilixencia? Tarantino. Non é correcto. Fútbol, en que equipo do fútbol español coincidiron David Villa, David Silva e Juan Mata? O Chelsea. Non é correcto. Historia, que batalla viguesa deu pé a que Verne falase en 20.000 leguas baixo dos mares dun tesouro afundido ali? A Reconquista. Paramos o tempo. Paramos o tempo. A falta de 13 segundos. E vouche repetir as preguntas para que saibas a cal lle queres tirar, porque igual a todos non nos dá tempo. Voltaremos agora con amigos buscando ese grupo que compuxo a canción da cabeceira, ese I'll Be There For You. Buscamos ese grupo. En árbores, cal pode ser árbore emblema de Arabia Saudita? O carballo sabemos que non. Películas, quen dirixiu ese western A Dilixencia, un clásico. E en fútbol, buscamos que equipo do fútbol español, ademais, xogaron David Villa, David Silva e Juan Mata. 3 grandes talentos, buscamos o club de fútbol español no que xogaron os 3. 13 segundos por diante, xa sabes, cando che diga a categoría, podes pasar. E eu pasarei ao seguinte enunciado. Telo, Rodrigo. Más ou menos. Pois veña, sorte meu e a por todas. Tempo, non é correcto. Paso. Amigos. Paso. Árbores. Paso. Películas. Paso. Fútbol. Valencia. É correcto. Historia. Paso. Amigos. Paso. Grupo Árbores. Manzano. Ai, non era ainda que fora de tempo. Aplauso aí para o tocayo, aplauso para Rodrigo. Ben xogado. E finalmente ese Valencia sí que entrou, pero faltounos algunha preguntiña máis. Por exemplo, a do famoso western de Tarantino, Na Dilixencia, foi unha película dirixida por John Ford, director bastante antes previo. Batalla de Rande foi a que inspirou a Xulio Verne para esa lenda que pasou a historia aí dese tesouro afundido baixo a ría de Vigo. De Rembrandt era o grupo que fixo a cabeceira da serie de Friends e a palmeira é a árbore emblema de Arabia Saudita. Rodrigo non acertou estas, pero a do Valencia sí ten premio, así que eses 100 euriños, por suposto, van para o seu marcador. Ben xogado, van para o seu peto directamente. Aí os vemos. E o que medra será mañá o bote. Imos xogar por 32.000 euros. Non o perdades, Vémonos. Ata a festa.